Xustiza social. Como definiríamos isto? Ti que pensas, Daniela? Creo que é pois como preocuparse porque todos teñamos os mesmos dereitos ou ninguén se burle de ninguén pola súa ideoloxía. Que todo o mundo, xa que sexa, pois que teña todos os dereitos, todos os non todos os mesmos valores, pero que todos teñan o mesmo. Supoñemos que xustiza é sempre buscando o mellor para o resto e todos e que nadie salga perxudicado. O ben común. Agora, social, pois evidentemente de referido á sociedade, entonces a todos nós, a persoas e tal, en un entorno, por exemplo, como pode ser o instituto, que un compañeiro le pega a outro e, pois, por xustiza, tendría que levar un castigo ao compañeiro que agredeu a outra persoa. Eu creo tamén parecido, que a xustiza social é como a xente responde ante certas injustizas, por exemplo. O sea, está a pasar algo no goberno, por exemplo, e ti non estás de acordo. Entón, para mí, a xustiza social é como manifestar o teu rechazo o que non estás de acordo con o que está a pasar. Non estar oprimido ás diferentes ideas. Que sea o mesmo para todas as clases sociais, tipo, o mesmo para xente con máis cartos e con menos. Eu creo que tamén. En plan, que o que máis necesiten axuda, pois que se axude. A xente máis pobre, pois que se le dé máis axudas. Que a que non necesita tanto. A cabeza se me ven, pois, eso, todo o que dixo o meu compañero acerca do instituto, acerca de unhas reglas e uns básicos para a convivencia, ¿no? Para que na sociedade nos podamos entender e non pasen estas cousas que, pois, acabo de ver. O de marxinar xente, non respecto cara de fora, e creo que a xustiza social é o que se fai máis ou menos cargo desto e estudia todo para mellorar a sociedade e para saber ben o mundo que nos rodea e onde vivimos. Imos a falar de xustiza social, pero antes deixádeme que vos explique que é a xustiza. A xustiza é o respeto aos nosos dereitos e aos nosos méritos. A xustiza social é algo máis que iso, porque implica a todas as persoas. A xustiza social ven sendo aquilo que posibilita que todas as persoas teñamos as mesmas oportunidades para acceder aos mesmos recursos e as mesmas riquezas, de forma que, co paso do tempo, todos poidamos ter igualdade no respecto aos nosos dereitos, a nosa dignidade e aos recursos e riquezas que hai no mundo. Para poder chegar a iso, a xustiza social vai tentar compensar as desigualdades orixinarias cas que poidamos ter nacido ou que poidamos ter adquirido ao longo da nosa vida. Por exemplo, ter nacido nena ou neno, ter unha discapacidade ou ter unha cor de pel distinta. Para iso, a xustiza social tenta compensar as desigualdades non dándolle a todo o mundo o mesmo, iso sería literalmente falar de igualdade, pero non se trata diso, non se trata de que todos teñamos exactamente o mesmo, sino de que todos teñamos aquilo que necesitamos e que cada quen teña aquilo que lle permita compensar esa desigualdade que pode ter respecto dos demais. Iso chamase equidade. Por exemplo, se eu nacín no rural, ou nacín cun color de pelo oscuro, ou nacín sendo nena, ou nacín sendo estranxeiro, pois a xustiza social vai tentar darme aquilo que eu preciso para poñerme á mesma altura que unha persoa que ten nacido sendo neno ou sin ninguna discapacidade ou ca cor de per blanca ou nunha grande cidade. Do que se trata é de que todos teñamos a capacidade de poder alcanzar as mesmas oportunidades para ter logo o mesmo acceso á educación, á sanidade, á vivenda, etc.